Continuamos con o noso programa con Carme López Fernández, que nos vai falar da transmisión das danzas gremiais. Carme, como noso anterior relator, ademais de docente de estar no ámbito académico, intérprete e investigadora do campo da música de tradición oral galega, mestra de educación primaria con mención en música, titulada Superior en Interpretación na especialidade de Instrumentos de Música Tradicional e Popular de Galicia, máster en Interpretación e Investigación Musical e doutora pola Universidade da Coruña cunha tese que toma como base o repertorio vocal acompañado de percusión de man de Liñares, Avión, Ourense. Ten traballado como profesora en escolas relacionadas coa música tradicional, como mestra de educación primaria, actualmente profesora na área de educación musical na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago. Na súa labor investigadora, a súa liña principal dirixese ás músicas de tradición oral e a súa relación coa etnomusicoloxía, a perspectiva de xénero e educación. Como música, ten publicado Quintela, música experimental con gaita, e Vinde todas, baixo o nome de Carmela, sobre música de tradición oral. Ben, nos interesa moito a súa faceta de intérprete música, pero nos interesa moitísimo os seus traballos de investigación e os seus coñecementos sobre a transmisión e educación. E para iso acombinamos hoxe. Grazas, Carmen. Pois, moitas gracias polo convite. Bueno, cando me propuxeron dende o Consello falar sobre a transmisión nas danzas gremiais, o que dixen, sí, bueno, podo falar sobre algunhas conclusións ou algunhas ideas que eu teño sobre isto, pero centrándose sobre todo nun caso, non? Un caso que coñezo moi de preto, que é o caso da danza de arcos da Cervela. Entón, vouvos a falar un pouquiño, bueno, de todo isto, vamos ir vendo, vou intentar ser o máis breve posible tamén, por si tedes algunha dúbida ou algunha cuestión, que teñamos tempo a comentar. Entón, bueno, simplemente, creo que a ponencia anterior de Luís deu como moi bo pé ao que vou a falar agora. Bueno, primeiro non todo referido a como lle chamamos, que si danza gremial, que si danzas brancas, sempre ocorre no campo da tradición e da transmisión oral, a veces é moi complicado escoller un só termos, non? Porque se ubica en moitos espazos xeográficos moi concretos e en cada sitio aparecen termos que son correctos, non? Nada é incorrecto, todo é correcto, entonces hai veces que é un pouco difícil escoller a terminoloxía. O vínculo actual coa Igrexa que eso temos constancia que pode ser que nun inicio non existira, pero hoxe está claro que sí. É unha cousa que me interesa é a diferenciación tamén entre danza e baile, non? Normalmente, unha danza é un tipo de movimento prefixado nos que, digamos, o sea, a diferenciación máis clara que para unha danza hai un ensaio porque hai uns movimentos fixos e o baile consta de uns movimentos que son espontáneos, hai improvisación. Por lo menos, e en este contexto entre danza gremial e baile comunal, non? O baile que podíamos ter e que podemos ter nas foliadas, sería esta gran diferenciación, non? De uns pasos prefixados a unha improvisación. Vale, entón, o contexto, como vos digo, eu vou a falar de algunhas ideas, sobre todo son ideas, son conclusións, son pensamentos que eu teño, pero tampouco, digamos, isto é sentar cátedra, non? Son, pois, algunhas apreciacións que eu fago a través da miña experiencia. Podedes estar de acordo ou non, e se non estades de acordo, me encantaríame que me dixerades para poder seguir pensando, non? E aprendendo. Bueno, a danza da que vos vou a falar, a danza de arcos da Cervela, faise na parroquia da Cervela, que está no Incio, en Lugo. Creo que teño por aquí, bueno, simplemente para ubicarnos un pouco, a aldea, o sea, a vila máis grande preto da Cervela sería de Sarria, vale? A Cervela pertence ao concello do Incio, e por aquí abaixo, bueno, temos Rubián e teríamos Monforte. Por aquí vai o corredor de Lugo a Monforte, se algunha ocasión vos tocou ir por aí, pois está ubicado, non? A Cervela estaría aquí. E o que é interesante, e por eso deixei, cando fixen esta captura no ordenador, vedes que hai aquí unha casa. Vale, bueno, pois esta é a ubicación da miña casa. O vínculo que eu teño con esta danza, realmente, o principio non é como investigadora, como non interesarme por o que ocorre, senón é que é unha danza, é unha celebración que está
o carón da aldea onde eu me criei, non? A miña parroquia, a aldea onde vivo, chamase Rubián de Cima e xa a veces está absolutamente ao lado, quero dicir, eu todos os días vou pasear a cadela e paso por ali e falo con algunha veciña da Cervela, non? Entón creo que isto tamén é interesante porque o que eu coñezo, como o coñezo e como o vivo é moi diferente porque non é desa perspectiva dunha persoa que investiga, senón é que é como parte tamén da miña identidade, non? Porque, claro, eu de toda a vida pois fun ali a danza da Cervela, conozco quen danza, conozco quen está ali. E tamén isto é interesante porque a hora de intentar organizar unha investigación tamén ten a súa parte que é como positiva e negativa, non? Porque hai veces que, claro, tes como que centrarte, porque senón eu, pois claro, imaginades, vou ali a preguntar cousas e acabo falando pois do veciño de non sei que, e non sei quen, que lle pasou non sei que tal, e a cadela que se me perdeu, e o que era o fondo da cuestión, pois igual non din chegado a ninguna conclusión. Entonces, bueno, que é unha relación especial, digamos, e para min é moi especial este caso. Ademais diso, eu son músico, non? Eu son gaiteira e tamén desde fai uns anos pois son a encargada de tocar para a danza, non? Entonces, bueno, pois xa é como un vínculo extra familiar. Bueno, como ocorre con todas as danzas, os orixes son incertos. Hai unha teoría, eu non son moito de estas teorías así de ver relacións que non son moi directas, pero como moitas veces se comenta, pois trouxen aquí estas fotografías. Hai un templo en Bóveda que está cerca de Lugo, dicir, está pois igual a uns 40 km da Cervela. É un templo así moi curioso sobre o cal se construíu unha igrexa. Que eu, por certo, nunca din entrado porque sempre que fun estaba pechado, pero bueno, podese visitar. E resulta que neste templo hai unha representación que, pois, moita xente di que pois isto pode ser un danzante con un arco, non? Entonces, pois, vese esa relación. Como vos digo, bueno, podería ser que sí, podería ser que non, claro, ao final, cando non temos documentación sobre as cousas, podemos presupoñer moitas. Pero, bueno, para que o saibades, que sempre se comenta, non? Como destes orixes antiquísimos. Pero eu, da información que eu puden recabar na Cervela, é un vínculo con outra aldea que esta sí que está preto do concello de Bóveda, que se chama Remesar. Por unha parte, o que máis me teñen contado é que, bueno, en Remesar tamén se facía unha danza, porque a danza de Arcos da Cervela é a única danza destas características que se conserva hoxe en día na provincia de Lugo. E non, eu, polo que teño lido, non hai moita máis información acerca deste tipo de danzas da provincia de Lugo. Pero a min os veciños contaronme pois isto, que en Remesar tamén se celebraba unha danza de características semellantes e que durante os últimos anos nos que se celebrou esta danza en Remesar, quen foron a danzar eran danzantes da Cervela, porque ali pois xa ninguén bailaba. Pero que outro día unha veciña, pois justamente como se me perdeu a cadela, entonces estaba eu cunha veciña ali de cháchara, a ver se me aparecía, contoume que a ela o que lle dixeran é que na Cervela se empezou a facer a danza porque antes se facía en Remesar e os de Remesar lles ensinaran a Cervela como facer a danza. Foi a primeira cousa que me dixeron. Non así. Bueno, a cuestión é que claramente pois había un vínculo entre a Cervela e Remesar, que é esta aldea de aquí. Probablemente, se na Cervela en Remesar había danzas, pois en outros lugares cercanos é probable que tamén existiran antigamente pois outro tipo de danzas parecidas ou sea, cos mesmas características ou con outro tipo de características. Vale, no caso da danza de Arcos da Cervela, non é que, o sea, digamos, hai unha participación lineal, hubo algúns anos nos que non se celebrou, pero en ningún momento se deixe, hubo un parón grande, non? Pois sí, nos anos do Covid non se celebrou, durante a guerra tamén, pero sempre hubo un movimento lineal con esta danza. Celébrase a danza nas festas parroquiais dedicadas a Santa Lucía. Antigamente eran no inverno, pero xa fai uns cantos anos, debido á emigración e ao tempo, agora fanse en agosto. Pero o curioso é que a danza
digamos, as venias principais realízanse a Virxe do Rosario, non a Santa Lucía. Isto é así como unha cousa un pouco curiosa, non? Na procesión salen varios santos, sale a Santa Lucía, pero a que se lle fai a danza non é a da festa, é a outra, a Virxe do Rosario. E iso, bueno, a danza consiste nunha serie de venias, é dicir, nuns movementos en loor a Virxe, e despois, ao final de todo, tamén se baila unha muiñeira en roda, que eu teño as miñas dúbidas como sería esta muiñeira antigamente, se sería algo improvisado, hoxe en día hai uns puntos pactados, digamos, pero eu teño a curiosidade de como sería esa muiñeira final antigamente. E despois, bueno, como o apartado máis vistoso, pois serían, pois eso, a ornamentación floral tanto nas vestimentas nos arcos como nas virxes e nos santos da procesión, eso, os arcos e a propia vestimenta, que falarei despois un pouco máis sobre isto. Vale, o que vos dicía, o que me interesa non é tanto contarvos como funciona esta danza, sino pois unha serie de reflexións que eu podo ter acerca de como é a danza, como evolucionou, que cousas cambian e que pode significar todo isto. Entón, por unha banda, gustaríame falarvos pois en proceso de selección, é dicir, como se selecciona quen son as persoas que participan na danza. Neste caso, case sempre foi unha danza masculina e sempre se prima que os participantes sexan homes. Antigamente, por supoño aquí, marco antigo, e cal é o ideal que se ten sempre en mente? Que sexan rapaces novos, non? Rapaces novos, sempre da parroquia, que teñen certas dotes para o baile, en moitas ocasións tamén teñen unha relación familiar con outros danzantes, pois meu pai xa danzaba, meu avó xa danzaba, e tamén, pois sempre, claro, pois que haxa un interese por participar na danza, non? Que vos digo, isto é como é o marco ideal. Que pasa? Bueno, pois os rapaces novos, co paso do tempo, cada vez é máis complexo, non? Cada vez unha persoa que danza, digamos que se dilata máis no tempo a súa participación. Antes igual, antigamente, pois unha persoa danzaba durante 4, 5, 6 anos, pero hoxe en día xa vamos o máximo posible. Aquí hasta que se dé camiñado, queda unha danza. Despois, sí que se conserva que as persoas sexan da parroquia, pero hoxe en día, en moitas ocasións, digamos que a vivenda oficial ou habitual non é a da Cervela, non? Creo que de todos os danzantes que danzaron este ano, que foron 6 ou 1, vive durante todo o ano na Cervela. O resto, pois, algún vive máis cerca, vive en Sarria, outro en Santiago e outro en Madrid, non? Pero, bueno, sigue ese vínculo de parroquial, non? De ser parte da aldea. Esta, para mí, é moi interesante, non? A facilidade para o baile. Claro, antigamente, é que isto contan moito os veciños e as veciñas máis maiores, non? Cando, bueno, pois se chega o verán e fan salir os ensaios, entón, bueno, pois eu vou para ali para tocarlles, e entón, cando veñen os señores maiores, pois estamos ali de cháchara tamén. Entonces, miran para algún e dicen, bueno, díganme a min, a ver, non o fan mal, pero é que claro, antes a xente bailaba. Por que? Porque antes a xente facía o baile ali, eles cando eran mozos, pois chamaban o gaiteiro, entón, quero dicir, era xente que bailaba o solto, entonces obviamente pois tiñan as dotes de baile moito superior a persoas pois que, igual como a min, bailo 2 veces ao ano, non? Ou o que bailo pois é moito máis sinxelo, non ten esa capacidade motriz tan complexa. Entón, claro, antigamente, pois obviamente, imaginade, pois todos os venres facían a festa, obviamente estás vendo que mellor baila, pois estás pensando, vale, ti vas ter que ir para a danza porque estou vendo que bailas moi ben. Hoxe en día non podemos escoller. Temos que traballar co que hai, non? Entón, bueno, claro, hai aí un pouco de cambio. Eso, pero eu creo que o máis importante, isto tamén o volverei a falar despois, é esa parte de interese e esa conexión emocional, non? De participar da danza porque se considera que é un elemento importante tamén para a parroquia, non? Como algo persoal e como algo colectivo. Bueno, eu creo que de todo isto o que podemos sacar en claro, se o tuviéramos que definir, non, estaríamos falando dunha transmisión xeracional, porque é moi importante a relación familiar, pero non só, tamén a relación comunal. Que iso é unha cousa, mira, teño un amigo que me di moitas veces,
que antigamente, e eu creo que, bueno, en algún sitio se conserva, na aldea, cando ti és veciño de alguén, ser veciño de alguén non é simplemente compartir porta con porta como podemos facer hoxe en día nos pisos, non? Senón que ser veciño é, pois, a veces máis que ter unha relación familiar pois cun tío que vive non sei en donde, non? Entonces, esa relación comunal realmente era un aspecto hiperimportante e que podemos ver reflexado pois eso, en procesos vinculados coa transmisión oral como pode ser unha danza, non? Porque eso non é só o importante individual, sino o colectivo. E quen é ese colectivo, non? Neste caso, pois eso, a veciñanza da túa parroquia. Entón, temos unha transmisión xeracional e comunal que se adapta a un novo contexto. Vale. Que máis? Como é o proceso de ensinanza e aprendizaxe, non? Eu creo que isto é o que está máis vinculado co que denominaríamos con transmisión oral, non? A transmisión oral sería unha transmisión dunha comunicación sin aparición de soportes físicos. Ou, por exemplo, sin que intermedie unha clase. Non? Por exemplo, hoxe en día sabedes que a gran maioría de cuestións vinculadas coa música e co baile tradicional, a súa transmisión faise a través dunha clase. Non? Iso xa sería, digamos, un proceso diferente á transmisión oral. Pero eu creo que poderíamos dicir que, polo menos nesta danza, pervive a transmisión oral. Neste caso, hai unha persoa encargada de dirixir o ensaio e a danza. Nesta danza non existe a figura do xefe ou do guía, non? Como vimos en algunhas outras danzas, non hai, pero sí que sempre hai unha persoa que, isto é como todo. Quero dicir, se nós agora nos xuntamos para facer algo, sempre ten que haber unha persoa que leve un pouco a voz cantante, porque senón é imposible. Entonces, existe unha persoa, e eu polo que teño entendido, polo menos nos últimos anos, sempre existía unha persoa que se encargaba un pouco de organizar o asunto, non? Organizar os ensaios, cando vamos a ensaiar, agora facemos isto, se alguén ten dificultades, axúdolle. En principio, pois é a persoa que mellor danza, que é encargada de levar un pouco esa voz cantante nos ensaios. É moi importante tamén que saber que sempre existiron e sempre existen a organización de ensaios previos para a danza. Tamén isto foi cambiando ao longo do tempo. Claro, imaginádevos, igual hai 100 anos, cando todo o mundo vivía na aldea, pois os ensaios faríanse pois cando lle cuadraban, pois igual estes ensaios facíanse durante todo o ano. Que pasa? Hoxe en día, pois claro, teñense que facer cando se pode, porque, pois, como vos decía, un dos danzantes, se é de Madrid, pois hai veces hai que facer os ensaios cando estén todos, non? Que máis? O que falábamos un pouco antes, non? Os cambios nos coñecementos sobre baile e danza, é dicir, a experiencia que teñen as persoas que participan da danza en cuestións vinculadas co baile e ca danza, cambiaron exponencialmente nos últimos anos, porque dicimos, é unha obviedade que a presencia do baile e do movimento vai diminuindo, non? No noso día a día. Aínda outro día estaba tocando, que era San Froilán, o Domingo das Mozas. Estábamos pois tocando ali cun cuarteto e tocamos un paso doble e apareceron unha parella de bailadores de xa unha avanzada idade bailando un paso doble preciosísimo e dixen, madre mía, non me imagino ver a chavales ou chavalas con estes tipos de movimentos, porque claro, o contexto vai cambiando. Entonces, isto é moi importante porque, claro, se cambian os coñecementos sobre o baile e a danza, tamén vai a cambiar o modo no que necesitemos ensaiar ou a cantidade de cousas que necesitemos ensaiar, ou falaremos despois, probablemente teñamos que modificar cuestións para que sexamos capaces de levar a danza a cabo. E despois, tamén é importante sinalar que sempre é unha aprendizaxe autónoma e comunal, é dicir, pois son os propios danzantes ou as persoas da parroquia que participan deses ensaios, é dicir, non hai contacto con entes externos, por exemplo, que sexan profesionais da danza ou de cuestións semellantes, non? Senón que sempre é un debir propiamente da aldea, é dicir, co material que se ten na aldea, vais aí xogando un pouco como se pode, non? Para conseguir o obxectivo de levar a danza a cabo. Entón, en todo este proceso de transmisión e de montaxe da danza, teríamos como elementos fundamentais a transmisión oral, o que falábamos antes, desa transmisión xeracional e comunal.
vale, e que se vai adaptando e que vai cambiando ao longo do tempo. Entón, para permitir esta pervivencia que estábamos falando, non? Hai unha adaptación dos bailes, dos tipos de danzantes, no tempo de dedicación. Atendendo un pouco o que din as persoas máis maiores da aldea, é moi, o sea, vendo un pouco tamén como é o debir da danza, é moi probable que se produciran cambios nos propios pasos que se empregan para a danza. Non, hoxe en día a danza da cervela é unha danza moi andada, prácticamente, non sei, o 90% da danza é unha danza na que o que se fai é camiñar, non? Seguir o tempo da música mentre se camiñaba, pero é probable que antigamente fora un paso máis complexo, pois máis saltado, ou con un embotado, ou con algunha cuestión así. Non o sei, pero é probable que se utilizara este tipo de evolución e simplificación, para o que falábamos, para permitir que a xente que agora fai a danza, pois sexa capaz de realizala, non? No tipo de danzantes, non só pois eso, nas capacidades ou na relación coa propia aldea, senón tamén pois iso, a inclusión de mulleres. Non foi moi habitual, creo que non sei se unha ou dúas mulleres teñen participado da danza, eso porque precisamente estaba nun momento no que non había forma de levar a cabo a danza con homes, entón díxose, bueno, pois vamos a incluir algunha muller. E aínda que, por exemplo, nestes últimos anos non participou na danza durante a festa ningunha muller, sí que é certo que nos ensaios participan moitas veces, é dicir, xa está introducida aí tamén a variable de xénero. O que falábamos, bueno, conexión comunal e territorial, é unha cousa que dixen antes e que a mí me parece interesante, que non existe unha relación da danza con outros elementos culturais da zona. É dicir, segue sendo unha cousa propia da aldea. Non, porque sei que hai algún caso no que a pervivencia da danza veu da man de asociarse igual con algunha asociación a que se dan clases de música e baile tradicional, non? Facendo un pouco como esa relación con ese apartado máis profesionalizador da música e do baile tradicional. Pero en este caso a min chamame a atención porque non existe absolutamente ningunha relación con ningún elemento cultural. Si hai unha asociación cultural na aldea, pero fíxose un pouco para poder empregar e canalizar pois axudas económicas que, bueno, pois xa sabedes, cando se fan cousas hai que pagar para que se sigan conservando, pois xa se xan os traxes ou seguir sustentando certas cousas, non? Pero pareceme unha cousa curiosa, non? É como un elemento cultural, pero que está aí illado e relacionado directamente solo coa aldea. E despois, eu creo que sempre temos un pouco en mente, é como unha idea, pois as persoas que igual investigamos ou que estamos relacionadas con isto, temos aquí o chip de que a tradición vai a menos, que vai morrer, non? Este medo de, ai, Dios mío, hai que ir gravar a non sei onde, que nos morren agora todas e non queda nada, e, bueno, todas estas historias, xa sabedes. Pero, pois, aí decaemento entre interrogantes, xusto este ano, ali na Cervela, bueno, porque nos contan a xente máis maior que antigamente algunha das persoas maiores acórdanse de que houbera 6 persoas danzando e que, pois, seus avós que dicían que incluso algún ano chegaras a ver 8 persoas danzando. Pero eu, de sempre, meu pai e os veciños así non tan maiores sempre recordan 4 danzantes. Pero este ano, pois, danzaron 6 persoas, porque hubo unha nova incorporación dun rapaciño moi novo e este ano, bueno, de feito foi unha festa, claro, imaginades. Entón, bueno, non, esta pregunta de, claro, sempre estamos imaginando que isto vai a menos, que hai que preservar as cousas. Bueno, pois nun lugar ao final tan illado que non está conectado con nada máis, que está sustentado solo pola xente da aldea, pois este ano medraron en 2 danzantes, cousa que nadie acordaba. E eu creo que, sobre todo, non, como a clave é esa emoción e cuidado polo propio, como a xente dali, un pouco que decía Luís, claro, é parte da súa identidade, parte da personalidade comunal, entón
tense como moi dentro entender que eso é algo moi importante e que hai que esforzarse ese día para leválo adiante, non? Esa relación comunal e emocional eu creo que é o que fai que este tipo de eventos pervivan, continúen no tempo. Simplemente por detallar un pouco máis nestas evolucións, en estes cambios, no referente á música, non se recorda ningunha relación directa cunha música concreta e a danza. Digamos, a medida que foron aparecendo novas persoas que tocaban, foise variando a música. Hai unha figura que foi moi relevante a finais do século pasado e creo que nos primeiros anos do 21 tamén tocou, que Rubén González, un palleteiro, Rubén de Castelo, que era dunha vila moi próxima. Entón, que pasa? Que na mocidade tamén das persoas que vos conto máis maiores coas que eu máis falo, pois tiñan moito vínculo porque estaba preto, non? Entón foi unha figura como moi relevante. De feito, eu estou a ver se me entero ben de que repertorio utilizaba el, pois para ver se podo incluir algo disto. E é curioso, porque agora mesmo, desde xa fai uns cantos anos, a melodía que se toca para facer a danza é a muiñeira de Chantada, non? Claro, e eu este ano falando con uns dos amigos, porque claro, eu obviamente vou a tocar, pero aproveito que na miña parroquia non se fai festa, eu fago tamén festa na casa, non? Entón, xa que teño que invitar a amigos que veñan tocar, bueno, pues facemos ali a festa. Entón, estábamos ali falando, porque claro, eu sempre como que teño un pouco, non, esta teima de jolín, pois gustaríame igual recuperar un pouco do repertorio que tocaba Rubén, porque, bueno, foi unha persoa pois importante, moi relacionada tamén con esta zona, pero claro, decía un amigo, é que probablemente empregar a muiñeira de Chantada como é unha melodía que todo o mundo ten na cabeza, tamén axuda a que as persoas que participan hoxe da danza, que non están, a gran maioría, acostumados ou con tantas habilidades para a danza, tamén lles axuda a levar moito máis o tempo. Por que? Porque coñecen esa melodía, saben como é, e axúdache, non? Tú, cando conoces unha melodía, sempre te axuda máis a bailala que se non tes nin idea do que está sonando. E pareceme unha reflexión moi curiosa e dixen, pois creo que tes razón. No caso da vestimenta, contanos as veciñas que efectivamente hubo bastantes variacións. E as variacións dependen das oportunidades que tiñan as persoas de utilizar unha roupa ou outra. De feito, hoxe en día van cunha camisa branca, cunha corbata, cun pano, cunhas cintas de cores e un pantalón específico que leva unha cinta vermella aquí no lado e tamén aquí no fondo. Claro, contaban unhas veciñas que antigamente levaban un pantalón de diario e para a danza cosíanlle unha cita vermella, claro, solo para ese día. Non, o que, claro, antigamente tamén estes panos ahora son comprados, pero antigamente pois era un pouco do que había na casa. Bueno, pois hai unha adaptación. Pero a min o que máis me gusta é que agora as mulleres que levan a Virxe do Rosario e que despois bailan cos danzantes esa última muiñeira en roda, hoxe en día van, pois eso, con un traxe tradicional. Antigamente isto non era así, antigamente pois a xente que participaba da procesión pois iba co traxe de domingo. Pero isto foi unha idea dun cura que tuveron aí na Cervela, que tiña un amigo que dixo: teño un amigo ou unha amiga ali en Monforte que alquila traxes, eu creo que iban as mulleres moito máis guapas cun traxe. Entonces pois dixeron, pois sí, gustanos esta idea, e ao final fixose ese cambio. Non, entonces, bueno, pois tamén, non, esa curiosidade de que as cousas van cambiando, pois dependendo do que vaya pasando. E obviamente, pois tamén se modificaron os arcos ou as ornamentacións florais, pois iso, incluindo, pois, nalgúns casos, materiais, pois, tipo, quero dicir, máis doados, máis plastificados, ou que sexa. Pois supoño que antigamente os arcos, igual en algún momento se chegaron a facer de flores, pois hoxe en día non, porque, claro, xa vestir todos os santos de flores coa xente que hai na parroquia non é tan sinxelo. Entonces, bueno, tamén hai que ir como facilitando un pouco todo iso. Vale. E para finalizar, eu das conclusións que fun sacando, eso, non da propia danza en sí, sino de todo este proceso de como se transmite, de todas as cousas que rodean, fixen tamén un pouco de comparativa entre o que é a transmisión na música tradicional, tal e como é hoxe en día, e como é a transmisión
nas danzas gremiais, ou polo menos como é a transmisión na danza da cervela. Entón, claro, o sea, eu creo que, e probablemente podemos sacar moitas comillas, non? Pero podemos dicir que nas danzas se conserva algo moi parecido ao que se define como transmisión oral. Pero sabemos que na música tradicional hoxe en día isto non pasa ou pasará en algún caso concreto, en algunha casa en concreto, non? Pero eu, por exemplo, eu sempre aprendín a cantar e a tocar nunha clase. É dicir, non ten nada que ver coa transmisión oral. Por que pode ser isto? Por unha parte, na música tradicional perderonse a gran maioría de espazos. Por que? Porque os usos e as funcións propias desapareceron, non? Pois eso, non existen as foliadas como existían antes, pero tampouco existen os mesmos traballos que existían antes, non temos os mesmos espazos de compartir de xeito comunal que existían antes. Sen embargo, nas danzas, claro, o evento consérvase, é o mismo. Hai unha festa, unha misa, hai unha procesión, entonces o evento en sí sigue sendo o mesmo. Por outra parte, na música tradicional, como estaba moi vinculado, quero dicir, na música tradicional falo así moi en xeral, non? Pois pode ser música vinculada co baile, músicas vinculadas co traballo, romances, falando así un pouco en xeral. Todo este aprendizaxe estaba moi vinculado co cotiá, non? Co día a día. Pois eso, en donde aprendo a facer o baile comunal? Pois na foliada ou acabar un traballo. Claro, todo eso foi desaparecendo. Non temos esos lugares nos que se produza eso e que tú podas ir aprendendo por imitación. Sen embargo, no caso das danzas, como existen ensaios prefixados, porque son uns pasos concretos, entonces, claro, hai que ensaiar, non houve aí esa modificación de como aprender ou do lugar no que se aprende. Despois, eu creo que no referente, pois eso, a aprendizaxe e a transmisión da música tradicional hoxe en día, parte moito de todo ese fenómeno vinculado coas recollidas, en donde sabedes que persoas novas vinculadas a asociacións, sobre todo das cidades, se acercaron ás aldeas a aprender cousas, entón hubo como aí un remexido e un movimento de aquí para aló. Claro, todo isto nas danzas non ocorreu, porque vemos que sigue como, ou polo menos no caso da cervela non ocorreu, sigue todo como aí moi metido na propia comunidade, entón tamén é un elemento diferenciador. E despois, eu creo que a música e o baile tradicional, o seu xeito de pervivir foi unha adaptación ao contexto capitalista, é dicir, pois pensemos, danse clases, non? Entonces, pois somos oferta e demanda, temos espectáculos encima de escenarios, xa sexan pois a nivel da asociación folclórica de recreación ou de innovación e de uso diferente coa música tradicional, pero están adaptados, pois, eso, as leis do capitalismo, non? Temos un produto que se vende, sexa dunha forma ou outra. Pero eu creo que as danzas son prácticamente alleas a esta lei da oferta e da demanda, así que é verdade que son, digamos, un reclamo máis na festa comunal, entonces, pois, bueno, para as cuotas, para pagar a orquesta, para que haya máis consumo no bar, pois, obviamente, axuda a todo isto, pero, digamos, que o sustento das danzas, en comparativa, creo que está moito máis afastado desta lei da oferta e da demanda. Entonces, creo que poderíamos dicir que as danzas poden ser un dos elementos nos que máis nos podemos fixar se queremos ver, analizar como funciona a transmisión oral ou máis parecido a transmisión oral que temos hoxe en día. Creo que poderíamos conectar tamén moi ben, porque eu sempre que penso, pois isto, na danza da cervela, tamén me acordo moito dos entroidos. Creo que funciona, os entroidos tradicionais, non? Pois eminentemente Ourense, pero tamén outras zonas. Tamén por toda esa relación comunal e, bueno, creo que podería estar máis alonxados os entroidos do contexto capitalista, non sabemos que se están masificando, pero, bueno, en xeral, nos lugares máis pequenos creo que é unha relación moi parecida ao que temos nas danzas. E simplemente para rematar, vale, vou poñer un vídeo pequeno, deixaime que... a ver se enchufa isto. Nada, bueno, no YouTube hai moitísimos vídeos, pero é simplemente como para que vallades un pouco na cabeza que falei moitísimas cousas, moitos análisis, pero ao final non hai nada mellor que ver as cousas. A ver, en donde estás?
Este son eu. A ver. No, este non son eu. Bueno, se non pasa nada, que vos lo deixo a referencia por si o queredes ver, non sei por que non aparece. Deberíame aparecer automáticamente, pero por algún Está motivo... abrindo, Ana. Vale. Bueno, se queredes, mentras fago esta xestión, que todas as cousas vinculadas ca tecnoloxía xa sabedes que son complicadas, se tedes algún comentario ou algunha cousa que vos apetecera compartir, pois eu estaría encantada de que me levantes moito a contraria, que é unha cousa que me gusta moito. Sí, casi único se echa algunha pregunta puntual porque casi guardamos as preguntas e as intervencións para o debate. Vale, e cal é o... non sei. Espera, hola, Ana. Vale. Ui, perdón. Creo que non, a ver, espera. A ver, prende otra vez. Ahí está, mira, primeira. Ah, Ahora foi para baixo. vale. Veña, vai, que casi conseguimos. Xa está. Nada, simplemente quería facer aquí como a comparativa das imaxes que teño máis antigas, que son que teño non, que están disponibles, que son máis antigas do ano 93, e de hoxendía para ver un pouco, pois en que consiste os cambios e o que non son cambios, vale? E agora como... Ok. E isto pode sonar. Veremos a ver. No, pero, claro, é que debe estar salindo... Espera aí. Agora está. Bueno, xa vedes, aquí nin Rubén, nin nada. Aquí... Este ano non sei que pasou. Bueno, vedes aquí a Virxe... E simplemente iso pola comparativa. Presento-vos a Alejandro. Bueno, que este ano fixaron uns reportajes para Alejandro, que foi o que se estrenou, que podedes flipar, A danza da cerveza. Que se sinte ao ter un fillo, Alejandro, que vai bailar por primeira vez aquí na festa? Bueno, foi moi bonito. Un sentimiento que non podía expresar en palabras. Como foi de vir este ano aquí a bailar? Pois eu levo toda a vida que vindo a estas festas e vendo danzar aos danzantes. Como son de aquí, pois surgiu a oportunidade. Como é ese momento? Podía haberme aforrado falar eu nada, que o que dixo Alejandro está todo explicado. Que bueno, que é unha cousa super curiosa, porque este neno, tamén o que dicía de como afastamento con outros elementos culturais, este neno vai a fútbol e quixo danzar na danza. Por qué? Eu xa non sei. Bueno, simplemente porque queda aquí as imaxes. Da cervela. Pois é parte do noso patrimonio. Bueno. Pois representando pois herdeiros de antigos membros de cada casa. Aquí na festa, na danza da Corbela, non somente teñen protagonismo os danzantes, os homes, senón tamén as mulleres. Non contanos un pouco a particularidade. Xa, os normalmente os que danzaban eran os homes, porque é unha tradición que se leva xa desde hai ben tempo, e as que levaban a virxe eran as mulleres. E como foi esa primeira? Bueno, eso xa vedes, o cambio do 93 ao 2025, dous danzantes máis, eso, conservando o principal, o sea, creo que é o máis importante e tamén como máis interesante, non? O nivel de investigador de como perviven as cousas dependendo da implicación comunal, non? Do asunto. Entón, pois, bueno, que estou moi contenta porque tamén participo un pouco por aí, non só a nivel de investigación, sino como partícipe do evento,
E, bueno, pois nada, estas foron un pouco as conclusións que puiden eu sacar como investigadora desta festa. Graciñas.